O mes de abril comezará en Arcos cun taller para reflexionar e traballar alrededor da multiplicidade e visibilización das distintas identidades de xénero, a diversidade sexual e afectiva e a súa convivencia en novas realidades no ámbito rural. Un obradoiro aberto e centrado a priori en analizar dunha maneira dinámica as realidades de lesbianas, gays, transexuais, bisexuais, intersexuais e queer, ou sen etiquetas. Destinado a toda a veciñanza, terá lugar no local da Asociación Torre de Arcos. A xornada, baixo o título Sexualidades, Afectividades e Novas Ruralidades, está organizada coa colaboración de distintas entidades e colectivos e dará comezo ás 5 da tarde. Sexualidades, Afectividades e Novas Ruralidades é unha xornada de coaprendizaxe, pero tamén unha xornada festiva e tamén unha xornada política sobre esas formas de estar sendo non heteronormativas no ámbito rural. Compónse de tres partes, un obradoiro que dinamizan Ángela Amaro e Ximera González da Comisión de Sexos e Diversidade da Galleira, de Ourense. Logo teremos tamén a presentación dun fanzine que elas coordinaron, que se chama Galiza Nación Queer. E logo tamén pois unha pequena merenda na que da manda da xente da Asociación de Veciñas de Torre de Arcos merendaremos e tamén veremos unha exposición de pintura e demais das mulleres dali da asociación. É un obradoiro aberto, completamente mixto, que apela non só ás persoas pois que se sinten identificadas coas siglas LGTBI+, senón a persoas pois que teñan interese nestos ámbitos, primeiramente por defender os dereitos de todas en xeral, no? E tamén que se vexan nunha condición como pois máis libre e máis fluida nese sentido, no? Tamén porque creemos que armarios non só hai un, senón que cada persoa ten múltiples armarios dos que ten que sair, no? E creo que xuntas da man destas persoas pois podemos entender cales son os nosos armarios propios e tamén colocalos no ámbito público, no? Non solamente no ámbito privado como se teñen entendido habitualmente. Nas novas ruralidades se encaixan distintas realidades e este título pretende aglutinar temáticas ben diversas que non teñen que ver coas realidades de xénero, sexualidade e afectividade. Ángel e Ximena propuxeron o título coa palabra novas, pero eu creo que tamén é unha transferencia, no? Entre novas e bellas maneiras de evitar o ámbito rural ante un despoboamento masivo e ante unha falta de visión de posibilidades de futuro para a xente do rural en xeral, xente nova e xente maior. Creo que aí, na xornada de mañá, pode ser un diálogo moi interesante entre novas e bellas maneiras de habitar o rural. Entón, a partir de que hora? Contanos. Pois comezaremos ás 5 moi puntuais, cunha pequena presentación, e despois a dinámica basearase nun traballo por grupos. Ángel e Ximena, según nos comentaron, non esperan a que nos estemos expectantes ao que elas nos conten, senón que facilitarán dinámicas de grupos nos que traballaremos cuestións relativas ao preconceito con respecto ás identidades LGTBI no rural, pero tamén a potencialidades e formas subversivas de trascender este preconceito. E logo, bueno, presentaranos este fanzine que está disponible na plataforma online Calameo, pero que creemos que poderemos ter ali exemplares para distribución entre as persoas que estén ali. Olga Otero, voceira da Asociación de Veciños de Arcos, sinalou o entusiasmo co que o colectivo acolleu esta iniciativa. Trátase doutro xeito de celebrar dende outro punto de vista o Día da Muller que adoitaban organizar para estas datas. Nos participamos como asociación de veciños, puxemos todo a disposición, facemos unha pequeniña exposición de cuadros que estamos con pintura a mulleres e homes que tamén nos aceptamos, pero que non queren vir. Empezou no Zoom, pero parou. Bueno, todas esas actividades que facemos que son sempre dinámicas para as mulleres. Entón, isto, pois, a día de hoxe, que parece que tiñamos estas cousas moi superadas, pois volvemos para atrás, parece que estamos no siglo XIX falando outra vez de transexualidades que non nos deixaban falar, ahora sí, deixanos falar, pero daquela maneira, entre comillas.
Entón, pois, encántanos dar esa oportunidade e que se vexa que no medio rural, pois, que apoiamos estas cousas. Sempre nos gustou dinamizar, e dinamizar en plan iste moito mellor aínda. É unha xornada co-coordinada por moitas persoas, por Eurocomunicación, que leva desde 2009 desenvolvendo actividades en torno á educación en comunicación, particularmente implicada no desenvolvemento rural, tamén a Asociación de Veciñas e Veciños Torre de Arcos, que de seguida recibiu moi ben esta idea e acolleu como propia, poñendo moita enerxía e moita forza de traballo. Tamén coordina a Comisión de Sexodiversidade da Galleira, que é un centro social en Ourense. Sinalamos tamén a implicación do Concello de Chantada nesta iniciativa. E, por suposto, tamén a implicación de Televinte como medio local na cobertura de todos estes actos que teñen que ver coa visibilización da identidades LGTBI. Xa non é a primeira vez que nos teñen parabenizado, non? Por parte dun concello no que a televisión local cubre tamén con tanto interese, fuxindo de preconceitos estas temáticas.